Bueno, estaban chegar a Taparamos, el e outros compañeiros tamén da guerrilla, e, bueno, avisáronos que viña a Garda Civil a por eles, que, bueno, descubiran que estaban ali, e tenderon, bueno, como sempre, non sempre hai un delator, unha emboscada, e el conseguiu fuxir. Os outros acabaron todos mortos, e el conseguiu fuxir ca axuda dunhos veciños. 2 ou 3 días despois chegou a Ordes, ali a zona de Visantoña, e ali xa se encontrou con outros enlaces con outros compañeiros, e, bueno, estuveron ali uns días, pois en isto que en un momento que non contaban, pois aparece a Garda Civil e empezaron a tiros con eles. E, bueno, mataron a Galán e mataron a Ramiro, e o outro, unhos din que se rendeu, e outros din que fixo un pacto para que non o matas. Chegar a esa homenaxe, a ese recoñecemento, pois de verdad que foi un camiño longo, pero fructífero e satisfactorio ao final. Foi como unha especie de liberación no sentido de que por fin se lle recoñeceu o seu valor e a súa dignidade. Pero son feridas que eu creo que, mentras non se recoñeza en conxunto, sempre permanecerán un pouquiño abertas. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.